Illa de tambor, flor de combarro, siempre me picas, nunca te abrazo. Venga, vamos todos. Un, dos, tres. Illa de tambor, flor de combarro, siempre me picas, nunca te abrazo. Muy bien, este coro, muy bien. Seguimos ensayando. Pero ven, pero mientras tanto, sigo vos contando más historias que me contaron en Irlanda. Que me contaron esta historia de la segunda marea que hacían los galegos en Irlanda. Los galegos hacían dos mareas en Irlanda. Una do peixe, ¿vale? Otra, que no se conta en esta ribera, era marea do coñac. Nomes como Terry, 1900, eran palabras sagradas en Irlanda. Toleaban por lo coñac, que tú vas para allá un millor. Entón, cando aparecían os barcos galegos, aparecían pola ribeira, polo Fandi de Bantri, as mulleres co carriño do bebé para facer o contrabando. E se o policía de aduanas ou o chato de Bantri querían meter a man, decían, ah, pode meter a man, pero o neno está descomposto. Se quita chea de merda, é cousa súa. Os mesmos contos de terra nesa outra caliza que se estende polos mares de Irlanda. E sobre todo contaron historias de amor. Historias de amor. Con Tomba, Tomé de Raxó. Sabéis onde que era Raxó, non? Tomé era cociñeiro en Samiera, pero tamén paraba en Raxó, nun barco da mercante, anos 70. Pola maña gargueuse, foi cociñar e quedou sen cebolas. Xa me diréis, un cociñeiro sen cebolas. Saltou a terra, foi a provisionista e conforme entrou pola porta, viu unha a ela, Verónica, os ollos verdes máis bonitos de Irlanda toda. Quedou enfeitizado, díxolle. E logo non terás unhas cebolas. E díxolle Verónica, e logo ti que faz pola noite? Entonces ela explicou que ele era guapo, era novo, e o contramestre, que xera bellouco, e o maquinista levábano de miñoca para ligar coas vellas. E vou vale das vellas, iso non. Ti ves o Maris Club comigo, e foi o Maris Club, bailaron, picáronse, namoráronse, e xa foi dormir con Verónica. Xa foi desertor, que naquele tempo todo que tiña que ver co mar e a prostituta militar, por un par de ollos verdes foi desertor. Decía que naquele tempo estaba o ira petando duro, xa sabedes, plantaban pola noite cócteles molotov, plantaban lume na universidade, pero era absolutamente feliz con ese par de ollos verdes de Verónica. Se queredes saber como acaba o conto, xa sabedes, aquí está este libro. Contos do mar de Irlanda. Como é o berro? Medre o mar! Medre! Medre o mar! Medre! Medre o mar! Medre! Vai o toque.